A orografía da Ribeira Sacra fai que a vendima adquira, diríamos sen exagerar moito, aires épicos. Traballar entre empinados viñedos non é nada doado. A tecnoloxía podería botar unha man. Estánse facendo probas con drons para poder cargar as uvas das zonas de cultivo máis inaccesibles. Así se carrean as uvas na Ribeira Sacra. E así poderían transportarse no futuro, un salto cualitativo. Este é un dos primeiros ensaios que se fai para comprobar a eficacia do uso desta tecnoloxía. Somos un ADO que todo o traballo prácticamente se realiza a mao como fai siglos. Nos seguimos traballando exactamente como as generaciones anteriores, pero é verdad que a nosa intención é aplicar esta tecnoloxía, seguir traballando así, ¿no? Nuestra seña de identidade, pero ir incorporando a tecnoloxía. Si estamos, digamos que testando o que temos actualmente aquí e vendo o que hai no futuro para ver si isto pode ser desarrollado e é útil para os viticultores da zona. A proba de carga desenvolveuse con éxito. Unha experiencia moi positiva, poñer en marcha unha posible vía para nun futuro poder traballar con estes sistemas de drons que nos permitan a carga de uvas na vendimia ou incluso durante todo o ano pois a descarga de materiais, de postes, de alambres, de planta para replantar, de abono. O aparello foi quen de trasladar a caixa con uvas da viña adega, pero a súa capacidade, uns 30 kilos por viaxe, fai pensar que a súa autoridade sería práctica só en terreos especialmente complicados. Son viñedos donde hay que acceder a pie, subir grandes cuestas con la caja al hombro, pues a lo mejor tiene más sentido que si son viñedos pues donde entra el tractor y se lleva todas las cajas de golpe. Entonces hay que competir con el dron contra eso y pues según el caso será posible o no. Temos viñas que incluso os accesos son complicados, están cerca dos ríos e esas viñas tan extremas posiblemente sí que esta tecnoloxía sea útil. Moi útil, sen dúbida, na aplicación de tratamentos fitosanitarios. O desarrollo tecnolóxico dos drones nos interesa máis para tema de sulfatos, temos pouca mano de obra, a xente envexecida e é un traballo bastante sacrificado. Queremos sacarlle parte dese traballo que o faga os drones para que o viticultor, digamos, non teña esa carga de traballo, poda manter esta viticultura. A iniciativa forma parte do proxecto Sky desenvolvido polo INECO que promove o uso de drones para prestar servicios clave en zonas rurais.